A axenda cultural de Poio estará marcada esta primavera pola cultura galega. O Concello pon en marcha a segunda edición do programa Verbas en Flor. Un conglomerado de actividades arredor da nosa lingua, da nosa cultura, da nosa memoria, da nosa tradición. Estas actividades todas van a ocorrer dende o mes de abril ata o mes de xuño. Imos pasar por actividades arredor da animación á lectura, medioambientais, de exposicións. Impulsada pola Concellería de Cultura en colaboración cos departamentos de Memoria Histórica e Normalización Lingüística, a proposta deseña unha axenda cun gran número de actividades e obradoiros pensados para todas as idades. Un documento pois activo e vivo do tecido asociativo do noso Concello, non? A de asociacións pois que van a facer pois dende o Armadiña con vermos literarios, Ronsel con saídas culturais, teatro da Cultural de Raxó, unha serie de actividades alrededor da cultura e da muller, da Asociación Arela e outros colectivos. A primeira cita será entre o luns e o mércores da semana que ven, con actividades para conmemorar o Día da Árbore nos centros educativos. Tamén terá especial peso en colexios e institutos a campaña O que se dá non se quita, para reivindicar o uso da lingua. Que sexan, pois sobre todo a xente nova, a mocidade, a que nos expoña cales son os prexuicios propios de algunha xente ou de que se dan nas sociedades, sobre todo que ten que ver con falar en galego. As estadísticas non o di o Concello de Poio, senón que cada vez as estadísticas son máis altas de que hai menos galegofalantes, entonces iso require de facer un impulso e un esforzo por parte das administracións públicas. Entre o 4 e o 18 de abril abrirás a exposición Acorda, cartografía visual da memoria de Pontevedra e a proxección do documental Acorda. Ademais, Verbas en Flor engloba dúas citas clásicas da primavera en Poio, a Festa dos Maios e o Día das Letras Galegas. Para activar outra vez o noso tecido social, agradecendo a participación, a pesar de estar 2 anos parados, pois que é importante para as nosas tradicións. Proxeccións do ciclo Mestre Mateo, sesión de contacontos ou actividades literarias para nenos e rapazada son outras das actividades que propón o Concello de Poio para esta primavera.